En Galicia hai oficinas do Banco Santander. En Galicia hai oficinas de Caja Madrid. En Galicia hai oficinas de la Caixa. Fálanos de que isto atentaría a competencia como se aquí o mercado financiero estivese exclusivamente en mans de Caixa Galicia e Caixa Nova, e, por lo tanto, se produce a fusión, pasa a ver un operador común. Oiga, pero que Caixa Galicia e Caixa Nova, en total, suman o 40% do negocio financiero que se move en Galicia. Oiga, que Caja Madrid tamén actúa en Galicia, que a la Caixa tamén actúa en Galicia, que outras caixas tamén actúan en Galicia, que os bancos tamén actúan en Galicia. Por lo tanto, é un argumento que cae polo seu propio peso. E existe tamén un argumento dos que pretenden buscar justificacións, porque o que realmente está en xogo son outros intereses para oponerse a fusión de que tería uns importantes custes en canto a reestructuración de plantilla. Mirad, todos os sindicatos, absolutamente todos, a Confederación Intersindical Galega, a Unión Sindical de Traballadores, a Comisións Obreiras, están a favor da fusión. E non están a favor da fusión só por unha visión del país, por poner os intereses de Galiza por riba doutra consideración, sino porque son os primeiros que son conscientes de que se vai inexorablemente hacia un modelo de concentración neste sector. E incluso para o mantemento de plantillas, para que o recorte sexa o mínimo, é mellor unha fusión entre as caixas galegas unha fusión de outro tipo, a solución de Caixa Galicia por Caja Madrid ou de Caixa Nova por Caja Astur. Por qué? Pois porque Caja Madrid, que no seu área de negocio, Galicia é absolutamente marginal, secundario, non é aí onde ten o gran volumen e o gran centro de negocio, ainda no suposto de casuales. A Caixa Galicia para Caja Madrid pode ser moi rentable se quere consolidar a súa posición no mercado galego, ter unha boa rede de oficinas na Coruña e na súa área urbana, pero en absoluto lle é rentable unha caja que ten unha área territorial de negocio muitísimo máis amplo que o de Galicia, en marxinar ter unha caja en Cervantes, ter unha caja, unha oficina en Cervantes, unha oficina na Fonsagrada, unha oficina en Maside, etc. Por lo tanto, incluso desde ese aspecto, a peor opción é unha opción de fora. E o BNG, ao tempo que formulou a necesidade de que había que ir a unha fusión entre as dúas caixas, formulou a necesidade de que había que reformar a lei de caixas, que Galiza se tiña que dotar dunha nova lei de caixas, e de feito presentou unha proposición de lei no Parlamento galego para que se debatise primeiro se era admitido a trámite e desta maneira intentar dotar o noso país dunha nova lei de caixas. Por qué? Por varios motivos. En primeiro lugar, necesitábamos unha nova lei de caixas para blindar as competencias autonómicas. Frente a este intento de, a través do Banco de España, invadir, anular as competencias autonómicas e poder reestructurar o sector prescindindo dos intereses de Galicia, tiñamos vía lei autonómica que reforzar as competencias autonómicas para neutralizar ese peligro. En segundo lugar, para reforzar os mecanismos de tutela dos poderes públicos con respecto a esas queixas de fora. Eu teño escuitado moitos argumentos a respecto de que as queixas de foro galegas ao final tamén moitas veces son enormemente rácanas a hora de conceder créditos, de que as queixas de foro galegas moitas veces invirten en actividades especulativas e non na economía productiva, de que tamén canalizan unha parte importante das súas inversións fora de Galicia. E esos argumentos teñen razón en parte. Pero sempre me lembro dunha conferencia que asistín cando acababa de incorporarme á universidade, que daba un profesor que se declaraba independentista. Sabedes que o Bloque Nacionalista Galego non se declara independentista? Nos pensamos que as aspiracións de Galiza ao máximo autogoberno poden ter cabida e concreción noutro marco que non como é a independencia total, pero en calquer caso ese non é o tema. El se declaraba independentista. E houve un alumno, era unha conferencia, que lle fixo unha pregunta. E preguntou, pero que sentido ten ser independentista nun mundo cada vez máis interdependente,
donde, por moito que teñas independencia, moitas decisións están condicionadas polo que se fai fora. Que sentido ten ser independentista? E ele se limitou a contestar: pois mira, que se eres independente, eres máis independente de que se non eres. Bueno, a mí parece unha resposta simple, pero xenial. Entón, as persoas que fan esa formulación, eu lles diría: todo iso é certo, pero as caixas galegas son máis galegas e son galegas que se deixan de ser, e terán máis vinculación que as necesidades económicas de Galiza o desenvolvemento da nosa economía productiva se sigan sendo galegas a que se deixan de ser. Pero ainda así, como ese problema que manifestan estas persoas existe, nos queríamos unha nova lei de caixas para que reforzara a tutela dos poderes públicos sobre as caixas e que as caixas non se desvíen de cal debe de ser a súa obriga. Por lo tanto, os seus objetivos financeiros sexan acordes a súa natureza fundacional, contribúan ao desenvolvemento do país, contribúan a reforzar a súa dimensión social. Queríamos unha nova lei de caixas para democratizar os seus órganos de xestión, para que representen realmente a sociedade galega. Queríamos unha nova lei de caixas para que os seus directivos estesen obrigados a rendir contas, e para forzar unha renovación dos seus órganos directivos. Pensade que a maneira tan pouco democrática, tan pouco transparente en que se gestionaban as caixas galegas levou a que aí se construísen prácticamente dinastías. O director xeral de Caixa Nova e o director xeral de Caixa Galicia levan desempeñando a máxima función nesas entidades. No caso de Caixa Nova, cando ni siquiera existía como tal, cando era Caixa Vigo, uns desde hai 25 anos, outros, se non me acordo mal, desde hai 50. Queríamos unha lei de caixas para iso, para, por unha banda, protegernos ante o que se nos viña encima, e para outra banda, para que as caixas de aforro estivesen máis vinculadas ao desenvolvemento da economía de Galiza, democratizar o seu funcionamento e incrementar a responsabilización dos seus cargos directivos. E sabedes que, ao final, a lei de caixas que o BNG propunha foi admitida a trámite, iniciouse un proceso de negociación, en virtude do cal se introduciron unha serie de modificacións a respecto da proposición de lei original do BNG e acabou prosperando co voto a favor da maioría do Parlamento galego e, por suposto, sendo o BNG unha das forzas que lle deu soporte. Por suposto que a lei final sufriu modificacións a respecto da proposición de lei original do BNG, pero que o BNG non esperaba outra cousa. Nos entendemos que a lei de caixas é un instrumento, ante todo, o servicio do país, e, por lo tanto, ainda que presentemos un proxecto inicial, se queremos facer da lei de caixas un instrumento ao servicio do país, é lógico que a través da negociación se vayan introducindo modificacións que se teñan en conta tamén as opinións de outros grupos. Incluso o BNG, considerando que a súa proposición inicial en algúns aspectos era mellorable, presentou emendas a súa propia proposición de lei. Pero o fundamental, mirade, é que coa nova lei de caixas se avanza no blindaxe na protección das competencias autonómicas frente a este perigo que de que desde o Banco de España se meta a man no noso sector financiero, deixando Galicia sen institucións financeiras propias. A nova lei de caixas é preceptiva a autorización da comunidade autónoma de Galega para calquer operación que teña a intervención do Banco de España. É preceptiva a autorización da comunidade autónoma galega para aprobar calquer fusión que establecese, ademais, como condición para esa fusión